A Confraría de Pescadores de Noia entregou hoxe á Xunta un novo informe técnico sobre o proxecto de vertido da mina de Sanfins, realizado polo recoñecido experto internacional Stephen Emmerman, a raíz da autorización outorgada por Augas de Galicia a principios de febreiro. Emmerman é un dos máis prestixiosos hidrólogos especialistas en residuos mineiros e xa elaborara a petición da propia Confraría o informe inicial sobre o proxecto de vertido. O documento remitido á Xunta evidencia o absoluto fracaso da proba piloto na que se basea a planta de tratamento de augas da mina aprobada, que non conseguiu controlar os niveis de zinc e que resultou en concentracións de cadmio e cobre disparados, moi por riba dos valores máximos permitidos para estes metais pesados tóxicos. O informe tamén alerta das deficiencias no estudo dos niveis de contaminantes existentes na mina e conclúe que o proxecto non presenta os rangos das concentracións esperadas de contaminantes. Dende o Pósito Noiés faise un chamamento á cordura por parte do goberno autonómico para que paralice a autorización. A Xunta debe resolver o recurso e solicitude de medidas cautelares, aínda que tanto a Confraría como tamén outras entidades, entre as que se inclúe tamén o propio Concello de Noia, xa anunciaron que levarán o caso aos tribunais, se non se recoñece a ilegalidade da autorización. Para o Pósito, o xeito de actuar da Xunta neste caso é tamén incoherente, pois segundo recoñeceu o propio conselleiro de Industria, Francisco Conde, no Parlamento, non é posible explotar a mina sen tramitar antes un novo proxecto mineiro, que debe someterse á avaliación de impacto ambiental. Por esta razón, non entenden como se pode permitir o baleirado de millóns de metros cúbicos de augas contaminadas con metais pesados cando a mina non conta cos permisos necesarios para funcionar. Dende a Confraría entenden tamén que de non suspenderse a execución da autorización, o vertido das augas que a empresa concesionaria pretende bombear dende as plantas inundadas da mina poderá causar un enorme dano ambiental e un grave prexuízo económico ao sector do mar, pois a ría de Muros Noia está tan só 7 km por debaixo da mina.